12:28 minutos, que queda un mes para o verán, que iso é maravilloso, é positivo, pero nesas vilas que cada ano reciben a máis visitantes, pois os concellos enfrétanse o reto de todos os anos de equilibrar esa convivencia entre visitantes e veciños. Aí en Cangas van a ampliar o número de sinais como esa que tes aí o teu carón en Limens para que os non residentes non aparquen pois a pé de praia, non, Rocío? Sí, así é que no verán estos camiños de Limens enchíanse de coches, de caravanas e de atascos, pero que os veciños, que son moito máis listos, foron por diante. Moi bo día, Pepe, como estamos? Hola, que tal? Pois mira, a verdade é que sí, hai que sacar sempre unha boa nova, rascar un poquinho a cabeza, co fácil que é, pero temos lo que facer os veciños. Porque sodes moi listos. Mira, canto tempo leva aquí esta sinal? Porque esta sinal están a vendo vostedes nas súas pantallas, ponnos aí. Prohibido o paso a gas residentes. Canto tempo leva aquí esta sinal? Pois 5 anos sustos, sí. 5 anos e este ano están quentando motores para colocar máis, non sei? Efectivamente, din que sí, deben de ir a pintura barata, entonces queren poñer por varios sitios que teñen o mesmo problema que nós e o queren facer. Hombre, porque a ver, hai que ir detrás dos que saben, eu non é, Pepe. Mira unha cousa, ti agora podes salir tranquilamente do portal sin ter aí unha caravana de coches que non che deixen pasar. Tanto eu como a miña neta coa cadeira tamén que ten, meus fillos, e todo a veciñanza que veñen e poden andar un pouco, porque estas carteras non son carteras, son camiños aínda. Son camiños, pero mira unha cousa que teño aquí unha dúbida. Estas sinais proíben? Home, claro que proíben. E se están legales ou non, non o sei. Aí non entramos, é dicir, que veño por aquí, que non son residente, paso, pero unha multa igual non me chega. Efectivamente, máis que nada as caravanas que era o que facían o caos aquí total, por lo menos non pasan. É dicir, que nos funciona un pouco como de filtro a cousa. Efectivamente, despois a veciñanza vai collendo tranganillo e van pasando sin ter por que pasar. Claro, porque ao final é como todo, unha vez que lle colles a agulla de marear, Pepe? Efectivamente. Pero bueno, vimos andando por aquí, e non con medo a que nos leven por diante. E a min dixeronme por aí en paseo que a ti que che gustaba ir aí ao chiringuito. Efectivamente, vamos eu, miña neta, meus familiares, calquera veciño que pase por aquí, non o chiringo solo, senón acercarse á playa e pode vir hasta aquí, por lo menos podemos vir tranquilos. Pois xa están a ver, compañeiros, o verán, para disfrutalo, e aquí, pois en Limens, pois os veciños foron por diante, deron yo enxaño, e mirade por aí que iniciativa. Este ano teñen preparadas moitas máis para colocar. Bueno, os veciños, claro, como a él, acostumados de disfrutar dese parase, pois así, en familia, como él contaba, pero, Bernardo, o certo que puntos como este, a poboación en verán multiplícase. Sí, sobre todo en época estival, que estamos ás portas, efectivamente, Rocío, polos turistas e tamén polos residentes de segunda vivenda. Este concello da comarca do Morrazo conta cuns 26.800 habitantes, pero no verán pode chegar a sumar entre 70 e 80.000, 3 veces máis. A alta demanda de aloxamento nesta zona das Rías Baixas fai que nos meses de xullo e agosto a ocupación hoteleira se manteña entre o 90 e o 100%. Pola autovía do Morrazo rexístranse nos meses de verán 1.200.000 desplazamentos, cunha media de 25.000 o día nas fins de semana e tamén en xornadas festivas. Concretamente, nese municipio xurdiron movementos sociais contra os efectos do turismo, como falta de acceso a vivendas, saturación de servizos, denuncian ou aumento do tráfico. Sonada foi esta protesta dos veciños colapsando os pasos de peóns contra os caos nas praias. Dende esta plataforma, pois aseguran que tan só 25% dos veciños saca algún rendemento desta afluencia de viaxeiros e reclaman a regulación de pisos turísticos, pois en Cangas hai uns 600 e na comarca ascenden o milleiro. Logo, o desafío está agora en buscar o equilibrio, máis beneficio para todos e menos impacto negativo, pero que veñan os turistas, por suposto. Ai, o equilibrio imposible, decía Iván Ferreiro, pero, Inma, hai que facelo posible, non? A pregunta sempre é como equilibrar, non? Esa tranquilidade que nos contaban aí, pois con que veñan os visitantes, que sempre é un maná económico, non? Ollo, porque este tema é controvertido, Quero dicir, complicado, bueno, primeiro, quen todo. pon esas sinais? Esas sinais están... Esas sinais impulsas o Concello, saben, de fai vendo 4 Concello. anos. O que pasa que primeiro se fixo nuns puntos moi concretos, moi turísticos, moi coñecidos como a Limens, pero claro, cada ano vai máis xente a puntos como este. Claro. Entón están probando a ver. Pero queremos que vaya xente ou non queremos que vaya xente? É que claro,
É o que falamos, non? O equilibrio é moi complexo. Eu entendo perfectamente que os veciños teñen problemas, evidentemente, pola afluencia de xente, pero que pasa en Santiago de Pero Compostela? cantos Por meses exemplo, é o ano, quero Mari- dicir, hai que tamén ponderar. Claro, pero que eses pasa, veciños pero para min a diferencia fundamental é que Santiago de Compostela ao final é unha capital cunha infraestructura, non? Quizáis máis preparada para soportar un aluvión de xente e a que ao final estaba dicindo ese home, é que son camiños que de súpeto énchense de vehículos, Claro. non? Como facemos? É extraño porque aquí en Galicia, que somos uns privilexiados porque vivimos no mellor lugar do mundo, temos praias paradisíacas que ninguén coñecía ata agora, agora estamos de moda. Pero isto xa pasou en Levante, en outras zonas e demais, e ao final o equilibrio atópase naturalmente. E como, María, Porque, como? mira, eu creo que os que disfrutan todo o ano destes enclaves que teñen a praia xuño, setembro, xullo, en agosto teñen que facer un esforzo, porque toda a xente da hostalería, os restaurantes, toda a zona que vive moita parte do ano das actividades lúdicas, das náuticas, creo que tamén é sopesable 11 meses a carón de 1 ou 2 meses o ano. Pepo, como ves ti? Pois eu o que vexo é que a administración ten que concienciarse de que non hai rúa pequena, que non hai curruncho que poida quedar desatendido. Hai que sinalizar e regulalo todo. Por moito que sexa un camiño, se vive xente e se hai posibilidade de que pasen coches, pois se hai que pintalo de amarelo, pois hai que pintalo de amarelo, se hai que conceder vados, hai que conceder vados. E quen incumpra a normativa, pois haberá que sacudirlle, levarlle o coche cunha grúa, poñerlle a pertinente multa. O que non pode ser é esperar a que a boa iniciativa da xente buscando unha convivencia feliz vai a funcionar, porque sempre haberá algún que diga aquí o coche, cólleme, pois meto aquí, a mí non me importa onde moleste. Hai que dar candea a esa xente. Efectivamente, porque ademais o É así. Concello di que con estes sinais o que pretende incitar o civismo. Claro, porque, a ver, tampouco non se pode querer todo. Non. Non se pode querer todo, non, eso é imposible. Pero a boa vontade non funciona. Ahora ben, tampouco os turistas poden querer ir hasta a praia en coche. Eso é outra. Entonces, polo que vemos aí nese camiño, pois é normal que o camiño non este cheo de coches. Claro. Entonces habrá que buscar uns sitios alternativos donde poidan aparcar os seus coches e E despois ir poden camiñando. camiñar á playa, porque en Por Limens, Europa os que faise coñecemos así. Limens e toda esa zona de Aldán e todo por aí, pois sabemos como é. Entonces, tamén camiñar está ben. Camiñar está ben. Eso, Camiñar, ese pareceme resumo. un peche maravilloso para este debate que seguiremos.